son Epi, no, son Blast, non sei quen son, pero estou aquí para presentarte 5 discos. Podían ser 50? Poderían, pero claro, igual nos cansamos un poquito. Entón, con 5, xa, deixamos así eso sementado. E eses son 5 discos para qué? Para qué? Pois para bailar mentras te estás preparando a roupa para salir. Ese típico rollo de que abres todo o teu gran vestidor onde tes todas as botas de tacón e toda a roupa e non sei que e tal, e dices, a ver que me poño hoxe para que quede con unhas amigas para ir a non sei onde. Bueno, pois quedes con unhas amigas para sair, entón te vas a vestir. Entón, que disco te pos para ese ratito de estar probándote cousas, vendéndote no espello e tal? Pois eu te dou 5 sugestións 5 sugestións que podes aceptalas e seguro que te levas algo de eso. Algo te levas porque sales gañando, porque escoitas cositas que non son as de sempre e porque busquei 5 discos que te den ese puntito como de estar, sabes, cando estás na túa bola por casa e esta camisa aí no, este xersei no, non sei que, bueno. E empezamos con unha maravilla que Debbie Jacobs, que a veces me lío o nome con Debbie Jackson, con Rebbie Jackson. Ves, esa me liei. Para que o dixen? Non deben decilo, porque me lío. En todo caso, Debbie Jacobs é unha cantante de disco soul, pero como pasa sempre co disco e pasa sempre co soul, tamén hai un puntito de funk, tamén hai. O disco produce Sabu, que era un productor de música disco e de soul, pero xa vos digo que este disco navega un pouco entre o soul e o disco. Co cal te dá ese punto de baile, pero non de baile de discoteca, sino de baile de estar en casa de ai, esta chaqueta que bien me queda, jajaja. E aparte, aquí tocaban, aquí collían músicos moi interesantes, pero como non collín as gafas e non me veñen agora á mente, pois non chos vou a decir. Pero en todo caso que saibas que Debbie Jacobs, non quero as túas gafas, onde vou eu coas túas gafas? Que tú estás super graduado, chaval. En todo caso, Debbie Jacobs, maravilla, sabe de sair, mira, super elegante, o sea, si te vistes, si escolles a roupa para salir escoitando a Debbie Jacobs, vas a sair elegante. O mellor un pouco putilla, pero elegante. Sempre elegante. Esa elegancia non che vai quitar ninguén. Ten un aire, non sei se vistedes unha serie que se chamaba Pose. É unha serie sobre o underground da xente que facía voguing. Entón era toda unha apaña casi toda trans ou no binaria ou alterbinaria. E había unha xefa dunha casa era un grupo de xente que vivían como unha familia, que se parecía un pouquiño a Debbie Jacobs. Unha persona que te cae fatal, sin embargo a actriz é maravillosa, un escándalo. E unha serie moi interesante, son hai 2 tempadas, deberías velas. Pose. Ten moi boa música, menos nun capítulo que se está a propoñer a Madonna, pero teñe moi boa música toda a serie, está moi ben interpretada, pasan cousas moi chulas e sobre todo cousas que ningún de nós viviu, entonces está moi ben durante un rato introducirte nesa especie de microcosmos que non coñecemos para xerar empatía, para aprender cousas, para vivir o que non vivimos e para experimentarlo en terceira persoa. Seguimos, hola Blue Cat! Seguimos cos Mo Horizons. Mo Horizons é un grupo alemán tropical. Alemán tropical, sí, porque teñen un son moi tropical, moi por momentos bossa novero, por momentos salsero, por momentos ten moito punto de Latinoamérica, pero eles son alemáns ou austriacos. De onde son os austriacos? Stereo Deluxe, eu coido que é Alemania, sí. E os Morrison, hai máis grupos en esa liña en Alemania, pero estes me gustan moito porque toda esa influencia de sonidos latinoamericanos non só é impostado. Eles son, en realidad, o que fan sería unha especie como de broken beat mesturado con algo de Jamiroquai, algo de, bueno, ese rollo así como de baile, negritude e tal, pero teñen moito peso do jazz e da música latinoamericana. Entón, me parece un grupo moi interesante, moi chulo e moi bailable. E dixen, pois mira, o disco de Mo Horizons, que ademais é doble e tal, vai moi ben
para andar por casa probando trapitos tamén vai moi ben se sales para a primeira copa. Así ás 3 da mañán isto non te aporta porque non ten esa caña que te pide o corpo cando xa estás medio bébeda, suelen, e queres bailar como unha chiflada, que es lo que eres en realidad, pero que al principio, primera hora lo disimulas. Entonces, a primeira hora, cando estás disimulando de chiflada que estás, este disco realmente vai ben. Pero me gusta moito para eso, para estar por casa. Voume poñer esta falda de 3 capas, que hoxe non me puxen, hoxe me puxen un pantaloncito de chándal, pero vamos, que a idea é ter discos para cando estamos en casa probando roupa a ver como saímos de pintonas esa noite. E a seguinte é que son perfectas, o sea. Si che gustan Style Council, o mellor proxecto que tivo o señor Paul Weller na toda a súa carreira, tanto Style Council como Latin Quarter, como todos os grupos de funk soul británico dos anos 80, se non coñeces a estos, tírate de cabeza, porque se chaman Working Week. Working Week son 2 músicos de jazz e unha cantante de soul, e de aí o que sae é todo crema maravillosa. Teñen varios discos espectaculares. E ademais é que tocan, pois mira, poden ter un aire a unha banda que teño recomendado moito que se chama Carmel. No sentido de que son unha banda de jazz tocando música de baile. Pero se nota a música, o sea, o resultado de música de baile, pero se nota moito o jazz que hai detrás. O batería ten uns xogos maravillosos. A mí me parece un grupo increíble e que coido que en Reino Unido sí que funcionou, triunfaron a tope. Pero fora non. Poderíase englobar dentro do movimento acid jazz, porque o movimento acid jazz non era un movimento, era un xeito de escoller a música a hora de pinchar. Pero sí que ten moito jazz, ten moito soul, e logo ten moito tamén de son, algúns detalles de son cubano, algún detalle de cumbia, son moi interesantes. Working Week se chaman, o sea, semana de traballo. E un pouco nesa miña línea tamén están os Simply Red, que xa os coñeces. Coñeces os Simply Red? Coñeces os Simply Red, porque sí os coñeces. E Simply Red está moi guai para ese punto de bailoteo sin compromiso. O sea, bailoteo pola tua conta. Non estás bailando para ninguén, ni na pista de baile, ni nada. Estás bailando pola tua casa porque te estás tomando un dry martini ou un zume de laranxa ou o que che dé gana, pero que estás por casa con ese rollo así como medio cosmopolita, medio que si bailo, medio que si me probo trapos. Simply Red non vou decir nada máis deles porque xa os coñecedes todos, pero me parecía un bo exemplo do que eu considero música para vestirte. Para desvestirte, mira, igual tamén. Ten unha canción que tamén está ben para desvestirse. E pecho casi como a vi, con Melba Moore, con soul, disco soul. Melba Moore é unha... Pero mira que divaza, por favor, que maravilla. Ves, si te vistes escoitando a Melba Moore, podes acabar así, en plan Black Chanel, o así, en plan Loca Desértica de las Galaxias. Cualquier opción é boa. En este disco fai 2 versións de temas de Van McCoy, el de The Hustle, o sea que é bastante disco, bastante funk tamén. E ten outra canción, o álbum está producido por Tom Moulton. Tom Moulton foi un dos primeiros en estender as cancións para crear versións maxi para pinchar en clube. O sea, colleron unha canción de 3 minutos de un disco de funk, estendela, meterlle violín, meterlle arreglos, meterlle flangers e tal, e construir unha versión de 7-8 minutos para que se poda bailar unha discoteca e mezclarla con outros e tal. Tom Moulton é un tipo bastante importante na historia da música disco e do house e da música en xeral. Realmente un mago no seu. E mira, e temos xa 5 discos para vestirse, que incluso se os posas así xa te visten, o sea, xa non tens que vestirte, te vistes cos discos. Mira, tes Melba Moore, que podemos poñer con Debbie Jacobs, porque van as dúas un pouco no mesmo palo, solo que esta ten un puntito máis soul elegante e esta é un poquito máis discotequera, así, un pouco así, revoltosa. Simply Red, que xa coñecemos todos, que se quita el gorro e le sale la melena, e las Working Week, que calquera oportunidade boa para descubrirlos se non os coñecedes, porque de verdade é unha banda moi interesante, moi interesante. E logo así en plan contemporáneo, así, bueno, un pouco máis moderno e tal, pois os More Horizons, que están moi ben. E sabedes o que está moi ben? Moi, pero moi ben. Río Lagares. Iba a decir que mo contaron, pero non mo contaron. O sei eu de viva voz porque estou aquí.
en Río Lagares, o número 16 da Rúa Falperra en Vigo, e así, e cando querades vestirvos para salir, para quedar con unhas amigas ou para unha boda, no, e para ir a bodas vai con un mono de traballo, vai aquí e tal, pero cando quedas con unhas amigas ou non sei que, vamos a salir a tomar algo, vamos a ir tal, pois, ese ratito que te pasas en casa preparándote, que si te cargas un poquito el pelo, que si te pintas el brilli e que te escolles a roupa, pois son 5 discos que te poden vir moi ben, e se non tamén, porque a vida non deixa de ser unha excusa para disfrutar da música. Picos e apertas.